traervos así o máis curioso, para que comentedes aquí un pouquiño, a ver que faríades e que non. Pois curiosa é tamén a seguinte noticia. Imos con ese marido que esqueceu a súa muller nunha gasolineira e non se deu de conta ata 300 kilómetros despois. A muller, dende logo, non era moi faladora. Que pensades vos? Pasaría vos? Xa vos pasou? Non, a mí non me pasou, espero que non me pase, pero a mí resulta moi gracioso, teño que dicirlo, porque, a ver, 300 kilómetros non te des de conta de que xa estou a muller de atrás. Moi enamorado non estaba, Penso... O mellor é que non era moi faladora, simplemente. Eu mira que son faladora e creo que é das primeiras veces que me acabo de quedar sin palabras. Como alguén pode deixar 300 kilómetros, o sea, que estamos falando de 2 horas e pico, 3 horas, non saber que a túa parella non está no coche. Divorcio. Claramente, isto é síntoma de hasta logo. Sabes que pasa? Que eu creo que ela iba dormindo, polo que puña na noticia. Ela iba dormindo na parte de atrás, entón, claro, onde veron baixar, e non notou a falta. Bueno, polo que fose. Pararon nunha estación de servicio, ela foi ao baño, non se deu conta, e en 300 kilómetros nin o conductor, nin a súa filla se deron conta. E as autoridades pensaron que igual era un esquecemento deliberado que deixaran aí, pero non, finalmente foron un despiste. Sí que é certo que non debían falar moito. No, exactamente. Ou me pensaba que quedara xordo, non o sei. A pregunta é, dou marcha atrás, volveu por ela? Sí. Sí. Bueno, A pregunta É que mira, xa pola pereza xa da deixa ali. Ela subiu despois de deixala ali, que eso tamén é a pregunta. E esa sabía onde a deixara. Xa non subiría. Claro. Xa diría, no, ahora collo un taxi, ala, hasta logo. eu deixei olvidado a un amigo unha vez. Que dis? Sí. Sí, teño que decirlo, non pasa nada, xa pasaron moitos anos. O día de fin de ano. Pero nunha estación de servicio tamén. Sí, quedárame nun sitio para recollelo, parei, de feito, nese sitio, fun ao baño e a comprar unhas cousas e non recollín o meu amigo. E cando cheguei á mesa posta de fin de ano, que cenábamos uns amigos, e Jorge dixen, vou por el agora. En serio? Sí. Bueno, pero fin de ano, eso, ao mellor justifica un pouquiño porque estamos todos máis alegres. No, foi terrible, ainda me fala porque saben que eu son É un bo despistado. amigo, é un bo amigo, Sí, entón. eu son despistado, pois, olvideime, non pasa nada. Bueno, pero é peor non collelo que telo e perdelo. Pareceme máis grave, sabes? Ti ao menos ainda non o tiñas, non era que notaras a falta, ainda non estaba. Xa. O peor é cando está e ainda o deixas por aí unha vez que xa está o teu carón. Tes menos pecado dentro da gravidade. Xa imagino o anuncio, ela non o faría. É que, vaya tela, madre mía, Desde logo que sí. Ben, imos ver que